hacemos de los lagos, con sabor de ellos, ¿no? Con esa visión, con que suponga la visión los cerdos bravos, esa grande simbología, la palabra anunciada de los cerdos, la vez meus cabellos, a moza preparase para el pueblo, desde os lavara, de uno os mirara, evidentemente, de tal vez novio para prepararse, para o conjunto, desde os lavara, de uno os mirara, de uno os mirara, e vos esperar, está en su xogo temporal, temos esperar, temos lo estoy contando, e agora estoy con vos. Está dirigindo, como foi a preparación do encontro, agora que está na emoción, na plena satisfacción do encontro con o amigo. Ben, pois a foto mostra o alto. O alto foi realmente dominado por o pastoreo. As ladeiras foron realmente dominadas por o uso forestal porque o necesitábamos. Construímos a casa para o outro día, aproveitando bueno, a pega, os recursos, porque non sei se recursos naturales, as nosas casas graníticas, mas aproveitábamos para calquera os diferentes usos da casa, o piso, a carpintería exterior, o tellado, tal, pois sabíamos aproveitar de diferentes maneiras. E logo viñan os arcos, e efectivamente, por solos nos arcos, pois, había tamén enclaves costosos que foron moi importantes, que son importantes, non? Está claro é que nos levamos unhas décadas perdendo a perspectiva, por iso os petroglifos de Campo Lameiro e as cantigas medievais, perdendo a perspectiva de que o monte tivo desde sempre, desde antes de chegar nos como especie xenobia, e por suposto ata non hai moitas décadas, o gando tivo unha importancia moi grande para manter o equilibrio do monte. Mesmo digo, bueno, eu fui moi claro, non hai unha contradicción, non hai un conflito de exclusión co forestal, e eu veño, tampouco era o ramo ese, mas eu veño previamente do mundo forestal, non era gardeiro, que son moi satisfactoriamente gardeiro, cada vez máis, non veño do mundo forestal.